agradecer o BNG o seu apoio e despois pois o resto dos grupos. Vamos a ver, a que lle teño que decir, non se pide que se legalice todo. Ni siquiera se fala de construcción, se fala de vivendas. E se fala de vivendas legalizables a través dos presións. É dicir, se está delimitando. E se fala de que esa delimitación se xa tratada cos concellos. E eu creo que os concellos teñen a suficiente capacidade como para decidir si vai ser legalizable ou non determinadas vivendas. O que é un absurdo é que se tiren vivendas que dentro dun ano, dous anos ou catro anos van a ser legalizables. É dicir, que se vai a poder construir aí. Entón, vamos a terar vivendas de xente humilde, porque as outras recurren á justiza, para que dentro de X tempo, cando se aprobe o plan, veña os señoritos e as señoritas a facer o seu chalé. E si afecta, evidentemente, a vivendas en liña de costa, que afectadas pola lei de costas, pero son moitas vivendas antigas, temos no morrazo, hai cantidade de vivendas afectadas, e que non son segundas vivendas, nin son residencias de verán. Polo tanto, afecta moitas outras vivendas. Non se está falando de indiscriminadamente legalizar todo, sino de falalo cos concellos e... A min me extraña que o PSOE me di que, claro, es que poden pasar anos. Bueno, xa partimos da inacción da administración. Como temos unha administración inútil e vai permitir que durante 40 anos os concellos sigan sin plans, pois entonces xa partindo de que a administración é inútil, vamos a condenar os veciños e as veciñas. Esa é a política, como la APLU é inútil e a administración é inútil, como a APLU leva desde o ano 2008 sin conseguir que os concellos teñan plans, castigamos os veciños, que é moito máis fácil. Ahora, eso sí, para tocar a Torre de Castrelos en Vigo, non. Home, non, porque eso non sale nunha pasta. Ahora, se hai que tirar a casa de fulanito, de fulanita, da igual que teña dependentes, fillos e a xente maior, se tira. Ahora, cuidadiño, con tirar a torre da edificio ese donde está a escola de financiamiento, non sei que, ali, en Isaac Peral, a torre da Picota, ou determinadas, claro, cando son edificios grandes, cando están aí empresas, cando hai un interés económico mantelo, da igual o que diga a APLU, da igual a ilegalidade. E levan con orden de derrubamento máis de 10 anos e non se tocan. Ese é o gran problema. Ese é o gran problema, que van sempre polos débiles. Polo tanto, eu teño que agradecer o apoio do Partido Socialista, do BNG, lamentar o posicionamento do Partido Socialista e de AGE, e non me esperaba outra cousa do Partido Popular, pero que me parece increíble e que se justifica o derrubamento de vivendas pola incompetencia da administración. Nada máis. Gracias, señora Martínez. O seguinte asunto...